Evidentemente, loitamos tamén pola nosa especialización, tendo esta unha importante relevancia na calidade asistencial prestada. Isto foi o que defendimos dende o inicio e, evidentemente, dende o noso grupo tamén criticamos a lentitude da aplicación dese decreto de especialidades de enfermería e a necesidade de ir acompañando cambios paulatinos na totalidade do Sistema Nacional de Saúde e, en concreto, aquí en Galicia, na que profesionais especialistas ian facendo cargo dos distintos servizos. Temos discutido esta circunstancia noutras ocasións. A especialización ofrece, evidentemente, calidade asistencial e fomenta o mellor coidado das persoas que utilizan, que somos todas e todos, o sistema de saúde. Por eso se implantaron estas especialidades. Sin embargo, lonxe de resultar complacente o número que vostedes ofrecen nesta oferta pública de emprego, é certo que a apertura das listaxes de contratación en unha demanda, sobre todo en algunhas especialidades que levaban máis tempo sin convocar ou nunca se tiñan convocado, bastante antigua e que vostedes non tiñan atendido ata este momento. A realidade é que nin siquiera a contratación depende solo da apertura das listas, hai que ver como se fan esas contratacións para as sustitucións dos profesionais, hai que ver cantas das plazas, porque non falou vostede hoxe aquí, se van a transformar das existentes, como se acompaña a progresiva sustitución de profesionais que se van xubilando por novos profesionais especialistas, pero no caso da oferta pública de emprego a nós non nos parece unha situación complacente. Certo é que vostedes evidentemente chegaron a un acordo a nivel sindical, nos gustaría que o fixeran tamén noutros ámbitos como pode ser o da xustiza, que desgraciadamente levan 2 meses pelexando para que se lles recoñezan os seus dereitos. Pero, señora Almuíña, os números son escasos e a implantación das especialidades de enfermaría non se limita simplemente a oferta pública de emprego e voume explicar a continuación. No que ten que ver coas profesionais de obstetricia, enfermeras especialistas, as matronas e os matrones, a Organización Mundial da Saúde indica que debería de haber alo menos un profesional por cada 500 partos. A maiores desta circunstancia relacionada cos partos dentro do Sistema Nacional de Saúde e dentro do Servizo Galego de Saúde, hai outras competencias que foron otorgadas nos últimos anos a estas profesionais sin que se incrementasen o número de profesionais e tamén recomenda a Organización Mundial da Saúde que teñamos alo menos 1,5 matronas por xinecólogo ou xinecóloga. Isto non se cumpre, as ratios non se cumpren e, evidentemente, con esta ausencia de oferta pública de prazas, porque a última foi de somente 6 profesionais, temos un problema evidente no noso sistema público. Na totalidade das áreas sanitarias hai dificultades relacionadas con a ausencia de profesionais suficientes. En Santiago, por exemplo, hai 2.500 partos de media anual e só hai 3 matronas. Na Coruña son os mesmos datos. Pero temos un problema sobre todo na provincia de Ourense, señor Almuíña. 8 matronas para toda a provincia. Isto é evidente que non é un número normal en atención directa, en atención primaria. E isto é incompatible coa aplicación do Plan de Saúde da Muller. Non sei que lle ten que decir vostede ás mulleres da provincia de Ourense, porque temos un problema real, un problema moi grave que están denunciando os profesionais e as profesionais e vostede hoxe, desgraciadamente, na comparecencia, non sei se o vai facer vostede, non deu ningún tipo de medida de como se vai facer para que se cumplan as ratios, os protocolos da Organización Mundial da Saúde e, dende logo, que teñamos unha atención de calidade para as mulleres na totalidade do noso país. Non me estendo porque non me daría tempo ás 2 partes da comparecencia. Enfermería do traballo, temos un problema evidente de parasitación do sistema coas mutuas. Temos un problema relevante e a mostra está en que vostedes só sacan 2 prazas. A oferta pública de emprego é totalmente irrisoria esta cantidade. A mí me gustaría saber onde son esas prazas, porque sí que teño realmente curiosidade. E noso grupo ten defendido a realidade dun orzamento que é
francamente escaso para a prevención e a promoción da saúde a nivel laboral, para a eliminación dos riscos laborais. Temos reclamado a elaboración dun mapa de riscos, temos reclamado o incremento de fondos para o ISGA e temos unha situación na que son as empresas privadas as que se fan cargo de algo tan elemental como é a saúde da clase traballadora no seu posto de traballo. E iso non se reflexa nesta oferta pública de emprego. Enfermería pediátrica é unha broma, 4 prazas. Sabemos que é un acordo que chegaron, pero realmente, cando temos un problema tan evidente de necesidade de profesionais, a mí me gustaría saber en que centros van a estar, cantos profesionais de enfermería pediátrica son necesarios, xa non digo na primaria, pero a lo menos na especializada. E como se van a sustituir esas prazas? Enfermería de saúde mental. Bueno, as 20 prazas, evidentemente, son moito máis que noutras categorías, pero a nos parece escaso, entre outras cosas porque temos trasladado aquí a necesidade de incrementar os profesionais nas unidades de saúde mental básicas e tamén na especializada, na hospitalización, ese reforzo necesario na unidade infanto-juvenil do CHUS, esa nova unidade que temos solicitado no sur da nosa comunidade e evidentemente tamén esa ausencia de persoal suficiente da totalidade, da globalidade dos centros hospitalarios que fai que, por exemplo, no CHUS, no Complexo Hospitalario de Santiago de Compostela, estén denunciando os profesionais que moitas veces se moven enfermeiros e enfermeiras das unidades de saúde mental para cubrir as ausencias de outras unidades que nada teñen que ver. Isto é incompatible coa especialización, señora Almuíña. E vostede ten que dar aquí algunha resposta máis alá de oferta pública de prazas. Temos un problema. Non podemos estar movendo e iso é incompatible con a especialización, porque vostede sabe, igual que a min, que non van mover, espero, un profesional especialista a atender calquera outra cousa que nada teña que ver, igual que non o farían en medicina. No caso de enfermería comunitaria, bueno, a realidade é que 10 prazas bastante pobre para a realidade. O ano pasado aprobouse neste Parlamento unha iniciativa de Marea por unanimidade que solicitaba precisamente que se comezasen a convocar estas prazas e que de unha vez por todas, despois da loita que tiñan levado a cabo os profesionais de especialidade de enfermería familiar e comunitaria, non só se mantivese unha situación na que estaba aprobado o programa formativo e, sin embargo, pasaban os anos, pasaron 7 anos e non se tiñan convocado. A realidade é que 10 prazas parece moi escaso para como está a atención primaria e vostede debería de dar aquí algunha explicación de por que non se van a sustituir xa as plazas e ir incrementando as plazas de compañeiros especialistas, compañeras especialistas nesa atención primaria que vimos de debatir está francamente mal no noso país. E un último elemento desta parte, porque non me vai a dar tempo a outra, a enfermería xeriátrica. Temos un problema. A mí me gustaría saber cal é o posicionamento desta Consellería de Sanidade con respecto ao Ministerio. Solo sacan un EIR para 2018 de 21 prazas. E temos un problema, porque estamos falando do problema demográfico, do envellecemento da poboación, da cronificación das enfermidades e resulta que non hai ningunha mínima palabra para a enfermería xeriátrica. Eu coñezo compañeiros que están estudiando esta especialidade e a realidade profesionalmente é un ermo. Pero que de cara á propia atención, a mellora da atención, que van a facer con isto? Non van a implantala, vale, pero cal é a actitude con respecto ao Ministerio? Porque realmente Galicia debería de ser das comunidades autónomas que necesitase máis profesionais enfermeiros especialistas en xeriatría, polo menos tal cual temos o panorama demográfico, por desgracia, no noso país. Referido á segunda parte da comparecencia e que non solicitamos e que evidentemente falarei tamén na segunda quenda e mañán temos unha interpelación, non estábamos seguros de que vostede fose a aceptar esta comparecencia porque é habitual que a rexeiten a pesar de que vostede considere que non, isto é así e bueno, señora Almuíña, nin administrativamente nin políticamente son o mesmo os contratos de servizos, as concesións de servizos e vostede sabe perfectamente, de feito os concertos que ata agora se facían non eran nin por asomo parecidos ao que vostedes veñen de facer agora. Administrativamente hai o concepto de risco que diferencia os tipos de contratos que se poden facer. Pero de cara ao político, de cara á planificación sanitaria, vostedes por primeira vez privatizan os servizos sanitarios directamente na Coruña durante 4 anos por un montante de 97 millóns de euros. E ademais hai un elemento, agora non teño máis tempo, pero gustaríame que despois fixese referencia, circus bastante
absolutamente importante, circunstancial, para os dereitos dos traballadores e as traballadoras. A ver se aí tamén chega algún acordo cos sindicatos. Como vostedes meten o elemento de mobilidade forzosa dos profesionais pasando por enriba totalmente da lei de incompatibilidades, da negociación colectiva e de todos os aspectos que vimos defendendo de dereitos dos profesionais. Non teño máis tempo, despois continuarei, e gustaríame que vostede, en vez de facernos un extenso prefacio de como está a sanidade pública en Coruña, fixese unha intervención axeitada á comparecencia que se solicita. Mais non hai moitas gracias. Gracias, señora Solla.